Neste vídeo vimos ver un exercicio típico de mecanismos de reacción. Se recordades do vídeo de mecanismos de reacción, os expoñentes da ecuación de velocidade que fai referencia á concentración de NO e Cl2 non ten por que coincidir cos factores estequiométricos da reacción cando esta reacción química ten lugar en varias etapas. Si recordades, solo cuando a reacción era elemental, cuando tiña lugar en unha única etapa, entonces sí que os expoñentes da velocidade coincidían cos factores estequiométricos. En este caso, vemos como claramente a velocidade de reacción é de orden 1 para el NO e de orden 1 para o cloro, mentres que os factores estequiométricos son de 2 para el NO e de 1 para o cloro. Polo tanto, esta ecuación de velocidade xa poría de manifiesto que a reacción non ten lugar nunha única etapa. Por outro lado, neste exercicio sabemos claramente que é un mecanismo no que se propón dúas etapas, a etapa 1 e a etapa 2. E o que me preguntan é, cal é a etapa lenta da reacción? Bueno, se recordamos do vídeo anterior, temos que saber que a etapa lenta é a que determina a ecuación de velocidade da reacción. Que quere decir eso? Que a etapa lenta é a que vai a indicar cal é a ecuación de velocidade. Polo tanto, teremos que calcular a ecuación de velocidade para a etapa 1, sí que tendo en conta, obviamente, neste caso, os factores estequiométricos, porque é unha etapa elemental, facer o mesmo para a etapa 2, é dicir, é outra nova reacción elemental en donde a velocidade de reacción xa tamén ven determinada polos factores estequiométricos, e ver cal das dúas ecuacións de velocidade coincide coa ecuación de velocidade proposta. E, polo tanto, esa será a etapa lenta, porque tedes que recordar que era a etapa lenta a que determinaba a ecuación da velocidade dunha reacción que tiña lugar en varias etapas. Se nos fixamos para a etapa 1, a velocidade quedaría determinada pola concentración de NO de orden 1 elevado a 1 e a concentración de cloro elevado a 1, posto que son os factores estequiométricos e hai que recordar que cada etapa se considera como proceso elemental. Para V2 faríamos o mesmo. K2, porque neste caso sería outra velocidade con outra constante, pola concentración de NO e pola concentración de NO Cl2. Neste caso, as dúas concentracións elevado a 1, posto que os factores estequiométricos son de orden 1. Se nos fixamos e comparamos a velocidade 1 e a velocidade 2, a velocidade da etapa 1 e a velocidade da etapa 2, veremos que a velocidade 1, da etapa 1, coincide exactamente coa ecuación de velocidade. Que quere dicir isto? Que a etapa 1 é a etapa lenta. No apartado B pregúntanme cal é a molecularidade da etapa lenta. Bueno, hai que recordar que a molecularidade é o número de moléculas que chocan nunha reacción elemental. Neste caso me está falando da etapa lenta, que sabemos que é a etapa 1. As moléculas que chocan son unha de NO con unha de cloro. Polo tanto, a molecularidade vai a ser de 2, posto que chocan dúas moléculas. Isto está relacionado tamén cos factores estequiométricos. Se na etapa 1 eu tivera 2 NOs e un cloro, entón a molecularidade sería de 3. Hai que recordar que a molecularidade está relacionada co número de moléculas que interveñen na reacción química tendo en conta os factores estequiométricos, obviamente. No apartado C me dicen que prediga como aumentará a velocidade de reacción se duplico a concentración inicial de NO. Bueno, inicialmente vamos a considerar que eu tiña unas condicións 1. Eso quere dicir que tiña unha cantidade de NO 1, unha concentración que lle chamo 1, e de cloro tamén 1. E me pregunta como vai a variar a velocidade, é dicir, como vai a ser a velocidade nun estado 2 en donde manteño constante, obviamente, a concentración de cloro e modifico a concentración de N2 de tal forma que se duplica. E o que aparece aí reflexado na segunda igualdade. O que fago agora é escribir a velocidade 2 tendo en conta as concentracións que se están a dar nese momento. Se nos fixamos, dado que estamos en un estado 2, incorporo el subíndice 2 para indicar que as concentraciones son diferentes. Que fago agora? Sustituir. Sei que a concentración de N2 no estado 2 é 2 veces a concentración de NO no estado 1. E tamén sei que a concentración de cloro no estado 1 é exactamente igual á concentración de cloro no estado 2. Sustituindo estes datos vemos como a ecuación nos queda que V2 é igual á constante K por 2 veces a concentración de NO no estado 1 e a concentración de cloro no estado 1.
Pero se nos fixamos K pola concentración de NO1 e pola concentración de cloro 2,1 é o que coñecíamos como a velocidade no estado 1. Polo tanto, que me vai a quedar? Que a velocidade no estado 2 é 2 veces a velocidade do estado 1. Que quere decir isto? Que se duplica a velocidade. No segundo apartado nos preguntan que ocurrirá coa velocidade se duplicamos a concentración de cloro. Bueno, o que vamos a facer é escribir de novo como quedan as concentracións. Eu sei que a concentración de cloro no estado 2 é 2 veces a concentración de cloro que había inicialmente porque se duplicou. E tamén sei que a concentración de NO no estado 2 ten que permanecer constante, posto que sempre unha permanece constante. Que quere decir eso? Que a concentración de NO no estado 2 é exactamente a mesma que a concentración de NO no estado 1. Que fago agora? Escribir a ecuación de velocidade para este estado 2. E agora sustitúo os valores das concentraciones 2 polos datos obtidos arriba. Expreso os valores das concentraciones en función das condiciones iniciais. Se nos fixamos, a expresión de V2 queda en función da velocidade V1. Que quere decir isto? Que a velocidade 2 será 2 veces a velocidade 1. Neste novo exercicio teño unha reacción elemental A2 máis 3B2 para dar lugar a 2AB3. E o primeiro que me preguntan é que escriba a ecuación de velocidade de reacción. Se eu non soubera que é unha reacción elemental, eu non podería calcular a ecuación de velocidade, posto que non podería saber cales son a orden de reacción respecto a A e respecto a B. Dado que en este caso me di que é unha reacción elemental, me está indicando que a reacción ten lugar nunha única etapa. Polo tanto, as ordes parciais de reaccións de A e B coinciden exactamente cos factores estequiométricos e, polo tanto, vou a poder escribir facilmente a ecuación de velocidade. Xa teño a ecuación de velocidade e xa vou a poder contestar ao apartado B. Que ocorre cando se duplican as concentracións de A e B? Que vou a facer inicialmente? Escribir estas novas concentracións. Como quedan as concentracións de A e B en función das concentracións iniciais? O enunciado dime que as concentraciones se duplican. Que quere decir isto? Que a concentración de A e B no novo estado é o doble que no estado inicial. Escribo a ecuación neste novo estado e posteriormente sustituirei estos valores polos valores anteriores, polos valores que coñezo eu, que son os iniciais. É moi importante non esquecernos das ordes parciais de reacción, posto que no caso de A é 1, non pasaría nada, pero no caso de B estaba elevado a 3, e iso vai a ser moi importante, posto que vai a supoñer un cambio respecto á velocidade. Sustituímos agora o valor da concentración do estado 1 de A e a concentración do estado 1 de B en función das concentraciones iniciais, que eran o doble. Sustituímos o valor da concentración de A1 por 2 veces a concentración inicial e quedaría como se representa na imaxe e a continuación facemos o mesmo para a concentración de B2. Pero en este caso hai un problema, porque a concentración estaba elevado a cubo. Que quere decir eso? Que 2 veces a concentración de B2 teño que elevalo a cubo e iso sí que vai a provocar un cambio sustancial respecto ao exercicio anterior, posto que teño 2 elevado a cubo e a concentración de B2 elevado a cubo. Neste momento o que vimos a facer é reorganizar os termos para que sexa máis sinxelo. 2 elevado ao cubo é 8, que por 2 dá 16. Polo tanto, V1 me queda 16 por K pola concentración de A e pola concentración de B2 elevado ao cubo. Pero K pola concentración de A pola concentración de B2 elevado ao cubo era o que lle coñecíamos como velocidade inicial. Polo tanto, que lle pasará a esta nova velocidade? Que será 16 veces maior a velocidade inicial.